A promoción da marca Azul de Portosín continúa a dar froitos, especialmente despois de que se realizase unha campaña para dar a coñecer a sardiña e o xurelo da localidade. A iniciativa gozou de éxito e está a abrir novas portas ao peixe de Portosín en mercados nacionais. A marca Azul de Portosín, que representa a calidade das conservas elaboradas na zona, recibiu unha excelente acollida. De feito, Gadis, unha das grandes cadeas de distribución, xa se puxo en contacto cos representantes locais para incorporar as conservas de sardiña e xurelo de Portosín aos seus mercados a partir de xaneiro. A promoción da Azul de Portosín, que é a marca registrada da cofradía, pois dá os seus frutos pouco a pouco. De feito, pois o Gadis xa quere traballar cas nosas conservas da Azul de Portosín, xa tivemos o primeiro punto de contacto, e do cal están moi contentos, probaronas e queren empezar a traballar agora en enero, pois para instalalas, metelas xa nos seus mercados e poder degustar a nosa sardiña. A campaña de promoción tamén inclúe a participación activa da Federación Nacional de Cofradías, que sempre conta co apoio da Cofradía de Portosín para a difusión dos produtos pesqueiros galegos. Estes espazos chegan a varias comunidades autónomas, onde se organizan degustacións e se recollen informes gráficos sobre a recepción dos produtos. Tamén estamos moi concienciados en promocionar a marca e promocionar os nosos barcos. Polo tanto, a iniciativa que ten a Federación Nacional de Cofradías sempre nos consulta e nós sempre estamos de acordo en darlle o noso apoio e promocionar a nosa marca. Foi en varias comunidades, das cales estamos moi contentos, mandanos informes gráficos, dos cales vésenos a noso país e a degustación da xente que toma. A sardiña e o xurelo galegos son produtos con moito valor tradicional, e esta campaña busca non só dar a coñecer a súa calidade, senón tamén aumentar a súa demanda entre os consumidores. Segundo Gaciño, a idea é que as persoas que proban estes peixes, tanto frescos como en conserva, sexan conscientes da calidade do produto degustado. Non só os barcos da cofradía, senón os peixes galego. O peixe galego o que ten é un gran valor nutricional, e eu creo que sabelo o mundo, a xente logo que o probe, que o deguste, e aparte que está moi bo, pois que tome, que é unha conciencia para a saúde da xente. A marca Azul de Portosín segue crecendo e consolidándose, e coa colaboración de grandes cadeas de distribución podería alcanzar novos horizontes, aumentando a visibilidade e o recoñecemento da pesca galega no resto do país.